E nada, quería saber un pouquiño como é o día a día actual de Lendoiro. Bueno, pues Unha vida tranquila, ¿no? muy normal, ¿no? Por la mañana suelo, después de desayunar, hacer un poco de ejercicio y después de arreglarme, pues suelo ir al gimnasio y tal, y hacer algo en las memorias, estoy con el tema de memorias. Sí, sí, certo. Y de ahí por la tarde me centro más ya en el tema de memorias y después temas como este que surgen con mucha frecuencia, ¿no? Ayer, por ejemplo, la opinión, bueno, me daba un premio por la trayectoria, pues otras veces son las peñas del Deportivo, y entonces constantemente tienes actos. Sí, claro, eu tamén quería saber se algunha vez tuvo ese sentimento de que bota de menos de estar aí. Non botar de menos estar aí, sino poder colaborar de algunha maneira Sí, en cousas que claro, son moitísimos anos, foron 25 anos con moita relación, por exemplo, con Florentino, con Joan Laporta, con Miguel Ángel Gil, con todos eles, unha extraordinaria relación con eles e con prácticamente todos os presidentes. Mantén a relación actual. Sí. Bueno, o que pasa é que agora pues, tes menos contacto, Claro. algo máis lógico. Pero sí, a relación e a amistade se perduran sempre, non? Sobre todo con Florentino. Pero en realidade é que aproveitase o Deportivo pues, non solamente os coñecementos, sino os contactos para que algunhas cousas que moitas veces se producen de unha forma difícil, non? No mundo do fútbol, pois dese xeito puderan alcanzarse con maiores facilidades, non? É dicir, por exemplo, se interesa un xogador sobre todo ahora, os anos pasados que estaban a mellor en uns niveis da segunda división, segunda B, pois a mellor todos estes equipos teñen xogadores da canteira ou de tal que poden reforzar moitísimos, ou en outros equipos xogadores a mellor xa veteranos que che poden impulsar o equipo, en fin, buscar solucións que tristemente pois, non se buscaron e que podían ser fáciles, ou dicirlle simplemente despois de tantos anos de experiencia non fagas eso que o fixen eu me soneu mal, o sea, fai isto que non repitas o mesmo que fixen eu. Claro, pues, esas cousas, non? Eso é, non, outro non, porque houbera seguido naquel momento, sí, por suposto, o que pasa é que a xente demostrou que quería un cambio, houbo que dalo. Houbo que dalo e poñer o menos trabas posibles para que non se pudera dividir a afición, non? E como levou esa presión? Pues claro, ao fin e ao cabo, houve xente que fixo críticas moi duras cara a vostede, foi moi mediático, foi un presidente moi mediático, e quería saber como a nivel mental foi capaz de xestionar todo iso. Bueno, pues o mismo que falábamos antes de que en esta vida como desde pequeno xa se acostumbrado a todas as cousas, pois non pasa nada, é dicir, unhas veces as cousas van ben, outras veces van mal, o que falábamos dos resultados, dos éxitos, dos fracasos do deporte, o deporte o que se fai é moi forte, porque estás acostumbrado a ganar e perder cada 4 días. Os políticos ganan e perden cada 4 anos. Pero ti ganas foi boa reflexión esa, perdes cada 4 días, entonces estás moi entrenado. Bueno, carallo, xa non adestro máis, xa co que fixen, xa teño. Palme de sentir a min. Vas a falar a Noé de inundacións. É moi boa reflexión esa, Gustoume. É que é así, non é así. Pasa que a xente non se dá conta de que a vida é ganar, perder, empatar, bueno, pues aí estamos, non? E non pasa nada, se ganas e perdes, tal, é que non, é que se perdeu, bueno, por eso unha
das razóns precisamente polo que durante moito tempo fun famoso por aguantar os adestradores, non? É dicir, eu tuve 2 adestradores, Arsenio e Jabo Irureta, Sí, sí. 7 anos. Sí. 7 anos. 7 anos, Hubo ahora últimamente épocas de 3, 4 adestradores por temporada, non? É dicir, o sea, eso che demostra estabilidade ou non dun clube, non? Pois Eso é certo, esas cousas para min de que viñan derivadas de que eu desde os 15 anos había pasado por todas esas vicisitudes, o fútbol profesional co fútbol modesto é igual, o que pasa é que está cargado de millóns, pero nada máis. Pois, as demais actitudes como se viven e se actúa nos clubes é o mesmo, non? Eu me acordo de ter, pois eso, desde os xogadores, os adestradores, dos pequeniños, o sea, de nenos infantils ou juvenils ou modestos e tal, comportarte do mesmo xeito que te comportabas despois con os profesionais, non? Que pasa que, claro, a diferencia é que uns cobran moitos cartos, pero eu nunca fun, quizá, como presidente, nunca fun máis feliz que no fútbol modesto, non? Porque no fútbol profesional, normalmente, os xogadores, bueno, non lles gusta moito facer partícipes dos éxitos, dos fracasos, sí, pero dos éxitos non, a toda a xente que participa e que traballa ao derredor do clube, non? Os directivos, a xente que está nas oficinas, e todos esos xogan un papel fundamental tamén en todo este entramado de cousas, non? Iso, en cambio, no fútbol modesto, sí, que a xente ganaba e perdía, e ganábamos e perdíamos todos, non? Agora ganabas ou perdías según como que. Como viña a cousa, non? E ti de que ves? É xusto como este podcast, que é así como se chama, Así? Sí, e ti de que ves sendo? Entón, agora chegamos a unha sección na que ten que abrir a guantera, se chega aí, e ten unhas tarxetiñas, que é a pregunta moi fai, colle aí unha tarxetiña, se é capaz de vostede aí de ler esa pregunta e respostala. Se tiveses un botón que che dá 1.000.000 de euros cada vez que o pulsas, pero morre unha persoa aleatoria da súa provincia, cantas veces o pulsarías? Da provincia do invitado. Claro, que sería vostede. Cantas veces o pulsaría? Non, vostede non é avaricioso, Non, desde logo, eu non pulsaría. Non pulsaría ninguna. Non Hai xente que pulsa, Hai xente que pulsaría. Pero vostede non é avaricioso. Xa me mostrou aquí. Pero é que, aparte, como diría outro, aparte de avaricioso, aquí condenas a morte a un. Pero algún caería, ya. Hai xente que sí, que si se puidera escoller. A mellor algún o teña merecido, pero non serei eu que pulso o botón. Que pulsen outros. Moi ben, vamos escoller outriño lá. Pois ya hai outra aí. Aí, a ver. Habilitado, que cando aplaudas... Que prefires como habilidade? Como habilidade. Que cando aplaudas todo o mundo nun radio de 6 metros se cague, ou que cando fagas así teña un orgasmo? Que poder prefire vostede? No, con, bueno, total diferencia, a segunda, non? Claro, a felicidade, non? A felicidade da xente é que ti traballes en esta vida, aparte que tes que sobrevivir para que a xente sea feliz. A xente da Coruña nunca disfrutou tanto como disfrutou con os éxitos do Deportivo, non? Que foron uns bons orgasmos, sin duda. É que seguro que hai moitos fillos do Deportivo, pero moitos. Iso é real, Pero bueno, é real. Pero seguro, a lo mellor algún me caeu a mí. Algún me caeu a mí. Creo que houve algún fillo que puxo Augusto de nombre. Ai, non sei, eso xa non sei. Ou César.
Pero sí, é certo. Bueno, César é apellido, Vale, Vai é a xente, apelido. ese- Vale, pensaba que era nome. O meu pai se quedou sempre sin apellido, pero O Aljú tamén lle puxo pero apellido, e puxo de nombre, Lendoiro, ao fillo. Sí. Colleu o apellido e dixo, mira, Lendoiro ao fillo. Sí, señor. Ujú. Colla outra, colla outra. Que costume ten que sabe que non é normal? Ser libre, Oh, ei! ser libre. Sí, Moi boa resposta, porque hai pouca liberdade actualmente. sí, sí. E claro, Costa Costa moitísimo. moito. A mí me costou moito. é vostede Pero bueno. feliz nestes momentos? Sí, eso Actualmente, sí. Eso, totalmente feliz. Pois Porque eso. precisamente por eso, por ser libre. Moi ben, eso é moi boa reflexión, O sea, e falando agora de felicidade, de que se sente libre, como lle gustaría a vostede que fose lembrado? Pois eso, como unha persona que non se arrodillou ante ninguén, e sabendo que eso traía como consecuencias que moitas veces injustamente foses tratado como fuches, non? Que che queda? Pois o cariño de toda a xente pola calle, pero despois cousas así importantes ningunha, non? Pero, o que non che poden roubar é o cariño da É o xente. cariño da xente. Ese seguro, ese sí que esa non ten dúbida ningunha, non? E o veo xo todos os días e todos os momentos, esperando por vos. Xa fixen unhas cuantas fotos ali diante da miña casa, non? Non, pero eso é constante, é constante. Pero, bueno, ese E cariño agora mismo, pois é o que falábamos, non? é agradecido. As peñas, a xente que ese sí que se dan conta de a importancia que houbo en esos momentos, en esos casos. Neses momentos que estiveron aí. Que moita xente tamén se dá conta porque si a mellor vas ti a un acto e tal, pois entonces hai outros, si vai este, eu non vou. E sobre todo xente, digamos, que deportivamente é trascendente na cidade, non? O sea que en ese tipo de eventos que di, porque vostede igual a veces gañou certos inimigos, igual, entón, Moitos non sei, pero ben alimentados, tirándose eso sí,